Que tal, señoras e señores? Moi boa noite, benvidos unha xornada máis ás Pontes hoxe, xornada de venres na que na televisión local toca botarlle unha ollada á actualidade máis relevante destes últimos 7 días. Unha actualidade que comezamos aquí, no Salón de Plenos da Casa do Concello, onde onte mesmo en sesión plenaria se daba luz verde o Plan de Obras e Servizos de 2025 impulsado pola Deputación da Coruña e que vai deixar nas Pontes algo máis de 1,4 millóns de euros. O Concello das Pontes, en sesión plenaria extraordinaria, deu luz verde onte ao destino que terá o 1.443.780 euros que as Pontes vai recibir da Deputación da Coruña o abeiro do Plan de Obras e Servizos de 2025. O noso municipio vai ser un dos que conte con maior financiamento de toda a provincia, tan só por detrás de Narón ou Carballo, unha circunstancia que, tal e como apuntou nesta casa o alcalde das Pontes, hai que aproveitar, sobre todo nun exercizo no que a nosa vila vai deixar de percibir o aporte económico de Endesa pola actividade central térmica. Este ano a xente ten que saber que facemos un esforzo enorme. Estamos a falar de que incrementamos un plan que cando cheguei eu á presidencia da Deputación estaba en 24,5 millóns de euros anual que se repartía entre os concellos da provincia. Hoxe estamos a falar de que vai a superar os 100 millóns de euros. Eu calculo que este ano chegaremos a máis de 130 millóns de euros que repartiremos entre os concellos. O Concello das Pontes é o terceiro concello máis financiado de toda a provincia da Coruña. Dos 93 concellos que hai na provincia, os máis financiados son Carballo, Narón e despois as Pontes de García Rodríguez. Non porque o seña o alcalde, sino porque se reparte en base a uns criterios obxectivos que benefician, lóxicamente, as Pontes, é dicir, a extensión do municipio, os lugares do municipio, o esforzo fiscal que fai os habitantes e tamén o tamaño, non, do Concello, é dicir, parámetros obxectivos que fan que se reparta de maneira xusta entre cada un deles, non? Por tanto, vamos a batir un récord de financiación no Concello das Pontes, tendo en conta que incrementamos un 72% o que recibe o Concello das Pontes neste exercicio 2025. E nos ven francamente ben, tendo en conta que este ano Endesa deixa de pagar a central térmica e temos que cubrir esos gastos e, por tanto, a Deputación está axudando enormemente a facelo, non? É dicir, tendo en conta pois, que os gastos son os mesmos e mesmo máis incluso, non? Tendo en conta que, lóxicamente, os contratos están todos a subir. É dicir, os combustibles suben máis, os seguros suben máis, os gastos de persoal suben máis e, por tanto, necesitamos pois cubrir eses custos, aparte, lóxicamente, de axustes que hai que facer que estamos xa a facer en aspectos relevantes da xestión municipal, non? Grazas a estes fondos de récord, o Executivo local afrontará un total de 7 proxectos en diferentes puntos tanto do casco urbano como do rural, e onde a maior inversión será para a mellora de pavimentos e servizos na avenida de Vilalba, que vai contar cun orzamento de 376.287 euros. Un proxecto moi necesario, segundo defendeu o primeiro edil, para mellorar a circulación de turismos e peóns nunha estrada moi estreita e que, entre outras novidades, pasará a ser de sentido único ata a súa conexión coa Rúa Cabanas. A Avenida Vilalba pois, era unha asignatura pendiente, non? Que esperamos tanto tempo á espera da decisión de que facer, porque vai a ser un cambio bastante relevante, tendo en conta que a nosa idea é, lóxicamente, nunha rúa que ten beirarrúas que non superan, en moitos casos, os 80 centímetros, e, por tanto, casi unha persoa que vaya con a bolsa do Gadi xa non dá pasado. Xa non digamos unha persoa en silla de rodas que entre o estreita que é a beirarrúa e o inclinada que está, pois se ten a sorte que haxe un coche no que apoiarse, pois pode librar, senón pois o ten francamente difícil, non? Pero claro, non hai marxen para facer beirarrúas máis decentes, non? E por tanto, a única maneira de facelo, de garantir mellor seguridade vial e máis estética na Rúa Cabanas, perdón, na Avenida de Vilalba, é facer sentido único, que creo que hai marxen suficiente para, aproveitando que vamos tamén a licitar en breve, xa está aprobado os recursos económicos aprobados para renovar absolutamente a Rúa Ponte de Eume, que tamén o necesita, a Rúa Cabana xa está remodelada, e xogar coas direccións únicas nesas dúas rúas para que a Avenida da Habana e a Avenida de Vilalba teña posibilidade de dar pois seguridade viaria, establecendo os sentidos, neste caso na Avenida de Vilalba, sentido único ata a Rúa Cabanas, que nos permita pois ampliar as beirarrúas de unha maneira normal, non? Vai a cambiar a estética, a vida dos veciños que circulan por aí, que son moitísimos, que veñen desde o poboado de Anguieiro, que veñen desde a Rúa Cabanas, a Rúa Fene, Rúa Neda, Rúa Capela,
Rúa Pontedeume e que veñen hacia o Pobo e probablemente teñen o percorrido pois máis incómodo ahora mesmo que ten todo o casco urbán con moita diferencia. O Plan de Obras e Servizos tamén vai destinar 257.835 euros á mellora de pavimentos e servizos da segunda fase da Avenida de Ortigueira e 308.900 euros terán como destino a mellora da beirarrúa dos servizos na marxe esquerda do Rego do Muiño. A semade investiránse 286.731 euros na reposición de servizos e pavimentos no Barreiro. Xa no rural, 55.283 euros serán para a reparación e mellora do firme en Gondré e o Castro, 74.200 euros para a pavimentación da pista do Bidueiro ata o Caxete e os 84.542 euros restantes destinaránse á pavimentación do vial ata Niño do Azor no Freixo. E duns fondos que chegan dende o Goberno provincial a outros que neste caso chegan dende o Goberno nacional, porque As Pontes vai gozar dunha axuda de 1,5 millóns de euros, neste caso para a restauración da Rotopala e tamén para a posta en marcha do Museo Aire Libre Toxo Verde. O Concello das Pontes vai contar cunha chega de 1.553.053 euros para poñer en marcha o Parque da Memoria Toxo Verde. Os fondos procedentes do Programa de Axudas para Infraestructuras Ambientais, Sociais e Dixitais, impulsado polo Instituto de Transición Xusta, permitirán restaurar a Rotopala e a súa contorna para dar vida a un museo aire libre sobre o pasado mineiro da vila de 155.000 metros cadrados. É unha liña pois, que ven marcada as actuacións que se poden presentar. Non? Nos entendemos, e así o trasladamos en outras ocasións, que hai iniciativas que poderían ser pois quizáis mellores para o obxectivo que se persigue, como pode ser pois axudas para o desenvolvemento de chan industrial, que é tan necesario aquí nas Pontes, pero bueno, a realidade é que cada liña de subvencións sale con uns obxectivos, con uns requisitos, e ou xogas o partido ou te quedas fora. Nos entendíamos pois, que non podíamos desaproveitar esta oportunidade que supón pois, o financiamento íntegro para rehabilitar o espacio onde está situada a Rotopala, unha superficie de 155.000 metros cadrados exactamente, e bueno, unha superficie na que se vai a dotar de sendas, de elementos para o descanso, mobiliario, urbano, paneis informativos, e bueno, facer un mantemento para a conservación e a posta en valor da Rotopala e da maquinaria, dos elementos de maquinaria que estuveron presentes durante o desenvolvemento da extracción mineira e que hoxe pois, constitúen un reclamo dentro do eido para os curiosos e estudiosos da industria e da minería. A semade de proxecto tamén vai incluir o traslado ata este emplazamento doutros equipamentos que se empregaron durante a época na que a mina das Pontes se encontraba en pleno funcionamento. Así as cousas, está previsto que se sitúen nesta zona dende un rodete de outra Rotopala ata unha portacabezas das antigas cintas transportadoras de carbón cedida por Endesa e que serán todo un atractivo para completar a restauración da Rotopala adquirida polo Concello, que da man desta inversión tamén vai poder ser visitable por o público. A proposta que vende respaldar o Ministerio de Transición Ecolóxica tamén permitirá mellorar os diferentes camiños xa habilitados nesta zona, colocar paneis informativos sobre as labores que se realizaban na mina das Pontes ou habilitar unha área de descanso e esparcemento a carón do lago. A resolución provisional destas axudas dábase a coñecer onte mesmo e inclúen xunto co Museo Pontés 19 iniciativas esparexidas por todo o país nas que o Ministerio de Transición Ecolóxica vai investir 25 millóns de euros. Tempo agora para falar de industria, porque a empresa Allí, dedicada ao sector da metalurxia, está máis afincada aquí na nosa vila. Conta a día de hoxe con 30 empregados, pero o seu obxectivo é ampliar mercado, ampliar tamén plantel de traballadores ata os 80 empregos e tamén as súas instalacións do polígono dos Airíos. O sector do metal é xa un referente da economía das Pontes tras o asentamento da empresa Agil especializada en infraestructuras metálicas. A compañía madrileña xa conta coas súas novas instalacións a pleno rendemento tras recuperar a antiga nave de Formoso no polígono dos Airíos, onde traballan 30 persoas na produción de infraestructuras metálicas singulares, no mantemento de estructuras e na realización de estudos de enxeñería. Nemergantes, o seu obxectivo pasa por ampliar estas instalacións e aumentar a súa capacidade de produción, co consecuente incremento tamén de persoal ata os
80 empregados. Dentro do Concello das Pontes, o alcalde incidía na importancia deste novo asentamento que reforza o potencial das Pontes como un dos principais asentamentos industriais do sector metalúrxico en Galicia. Valentín González Formoso apuntou que, ademais de Agil, empresas afincadas nas Pontes como Elite Steel, Prometal, Mecace, Monmega, Agilenco, Acesan, Fiter, Talleres Mecánicos Os Loureiros, Pomesa, Maceiras ou MMIPEN son todo un referente no sector metalúrxico nacional e europeo e do que viven de forma directa máis de 400 familias no municipio. Neste senso, o primeiro edil subliñaba a importancia de continuar apostando por este sector e así seguir xerando postos de emprego cualificados, contribuindo á dinamización da economía local e da comarca e así incrementando a súa competitividade. Asemade, Valentín González Formoso fixo fincapé nas boas condicións que as Pontes presenta para acoller novos proxectos neste sector, grazas ás súas boas conexións, servizos, infraestructuras ou recursos naturais. E ímonos agora de visita ao Instituto Moncho Valcarce, porque ali esta mesma semana degustaban unhas saborosas crepes. O obxectivo, celebrar o Día da Candelaria, que como sempre organizan dende o Departamento de Lingua Francesa. Os alumnos e alumnas do Instituto Moncho Valcarce cambiaron por unhas horas as leccións de matemáticas e os deberes pola culler e o mantelo, e as horas de estudo pola degustación dun postre tan saboroso como son as crepes. É que un ano máis, no Departamento de Francés, quixeron achegar a gastronomía e as tradicións do país veciño, pero dun xeito máis práctico os estudantes de secundaria tamén de bacharelato. Así tocaba que os propios rapaces e rapazas realizasen a mestura da masa para elaborar este típico prato francés doce ou salgado e co que se celebra a Festa da Candelaria. Fariña, leite, ovos e manteiga foron os ingredientes básicos que tocaba mesturar no bol para posteriormente idear unha saborosa crepe que cada estudante completou con sirope, crema de chocolate, marmelada ou queixo ao seu gusto. Un tentempe ideal para repoñer forzas e continuar coa xornada escolar. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? De la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis France, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Unha tradición que cada mes de febreiro é toda unha festa nos países francófonos e que, segundo as lendas, os campesiños pensaban que cociñando este prato aseguraban unha boa colleita de millo para o seguinte ano.
Tamén a tradición di que hai que darlle a volta a crepe coa man dereita, na mentres que na esquerda o cociñeiro ou cociñeira ten unha moeda para traer a prosperidade e a sorte. Unha tarefa xa algo máis complexa para os pouco mañosos na cociña, pero que non lle restou ningún ápice de sabor a cada unha das crepes preparadas polos estudantes e que son o mellor aliciente para poñerlle sabor á xornada escolar. E agora, dende aquí na Televisión Local das Pontes, queremos mandar unha gran felicitación, neste caso a creadora de contido pontesa, Paula Velaboi, máis coñecida como Blondie Muser, porque vense de facer co premio Gen Z Awards a mellor espazo de medio ambiente e sostenibilidade e que cada ano concede o Grupo Mediaset. A pontesa Paula Vilaboi inscribiu o seu nome no Olimpo dos creadores nacionais de contidos en redes e que a coñecida como Blondie Muser facíase co premio Gen Z como mellor creadora de contido en materia de medio ambiente, ecoloxía e sostenibilidade de 2024. Os galardóns, que por segundo ano consecutivo foron convocados polo Grupo Mediaset para recoñecer os mellores espazos nas redes do ano, entregáronse o pasado luns no Music Station de Madrid, nunha gala que estivo conducida polos televisivos Xuxo Jones e Sandra Barneda. A pontesa recibiu este merecidísimo recoñecemento das mans da actriz Vanessa Romero e a presentadora Laura Madureño, tras impoñerse a Climabar, John Careaga e Cristina Verdú, grazas a iniciativas como o seu podcast Como unha luciérnaga e os seus vídeos nas redes sobre limpeza de praias, turismo sostible, empresas ecorresponsables ou actividades de lecer respetuosas co entorno. Unha emocionada Paula subía ao escenario, dando as grazas á súa familia e facendo un chamamento á necesidade social de reflexionar sobre a desconexión que temos a día de hoxe coa natureza, malia ser a responsable de todo o que nos rodea. Y el premio Gen Z en la categoría Medio Ambiente y Sostenibilidad es para... ¡Chan, chan, chan! ¡Blondie Muser! Bióloga y divulgadora en redes, sus consejos sobre un mundo más consciente y empático con el planeta han inspirado no solo a los Gen Z, sino también a la mismísima reina Leticia. Su lema para un futuro sostenible: los pequeños cambios hacen grandes cambios. Vale, soy una llorona, la gente de mis redes sociales ya lo sabe. Muchísimas gracias a mi comunidad por el apoyo, a mi familia, a mis representantes, a mi entorno. Y estoy súper nerviosa. ¿Cómo lo hacéis aquí de no poneros nerviosos? Bueno, soy bióloga de formación y hace unos años pues empecé a crear contenido, es mi pasión y ya no hablar de sostenibilidad, sino ya que estoy teniendo este altavoz, os quería decir que una reflexión grande que tenemos que hacer es la desconexión que tenemos con la naturaleza, que todo lo que nos rodea, que ahora mismo todo lo que está aquí proviene de ella y que es que me voy a poner a llorar. Estaré muchos años más creando contenido y ya está, que me voy a poner a llorar. Blondie Muser compartiu recoñecemento con outros 15 creadores de contido de todo o país en materias como viaxes, beleza, lifestyle, arte e creatividade ou comedia, e onde tamén resultaron premiados figuras dos medios como Lala Chus, o propio Xuxo Jones, a streamer Cristinini, as influencers Rorro e Lola Lolita ou Plex, entre outros. Seguimos con máis cousas porque o pasado día 4 celebrábase o Día Internacional da Loita contra o Cancro. Dende a Xunta Local, precisamente desta entidade aquí nas Pontes, quixeron facer visible esta loita. Neste caso, acompañaban a moitos dos equipos das Pontes, tanto do Esteo como do Club Baloncesto as Pontes ou Lago de Uvespor, nos seus compromisos ligueiros da fin de semana. O obxectivo, mediante un brazalete verde, dar conta da esperanza e da necesidade que hai de continuar a investigar esta enfermidade. As Pontes sumouse estas semanas diferentes actividades en conmemoración do Día Internacional da Loita contra o Cancro e que a cor verde, que representa a esperanza de que se pode loitar contra esta enfermidade e sair e o respaldo aos que están a padecer, foi o gran protagonista non só no centro do pobo, coa iluminación da fachada do Concello nesta cor, senón tamén nas distintas citas protagonizadas polos deportistas locais nestes últimos días. De feito, a directiva da Xunta Local das Pontes, da Asociación Española de Loita contra o Cancro, lograba implicar o Esteo, o Lago de Uvespor e tamén o Club de Baloncesto
baloncesto da nosa vila nunha xornada para dar visibilidade a esta doenza. Facía o da man do reparto de brazaletes de cor verde e diferentes pancartas nos distintos encontros que disputaron os clubes ponteses. O acto central tivo como escenario o pabillón da Fraga na xornada do sábado, denantes do encontro entre o equipo infantil de Preferente do Osteo e o San Amaro. Ali a directiva da Xunta Local das Pontes apelaba á concienciación dos veciños e veciñas sobre esta enfermidade, que a día de hoxe e da man da gran evolución da ciencia se pode superar. A SEMADE facían un chamamento á esperanza ante unha doenza que, segundo o último estudo da Asociación Española contra o Cancro, afectará a 1 de cada 2 homes e a 1 de cada 3 mulleres ata 2030, o que supón un diagnóstico positivo cada 2 minutos. ¿Por qué? Porque agora mismo son 1 de cada 2 homes e 1 de cada 3 mulleres que nos desenvolver un cancro ao longo da nosa vida. Pero hai unha esperanza. Estes últimos anos aumentou moitísimo a supervivencia. No caso dos homes está en torno a un 55%, 62% no caso das mulleres. Creo que non é porque seamos máis resistentes, sino porque vamos máis ao médico e participamos máis nos cribados. O importante é os faigates. Agora mesmo temos un reto mundial que é moi importante dentro da solución contra o cáncer, que é aumentar esta taxa de supervivencia ata o 70%. Para lograr isto precisamos moita axuda de asociacións, de cidadáns, entidades públicas, privadas, pacientes, médicos, pois como non neste caso, como outros anos tamén, do mundo do deporte que sempre colabora con nós. Malia estes datos, dende a Xunta Local Pontesa animaron neste acto a ter esperanza para os que loitan contra esta enfermidade e tamén para as súas familias, e, sobre todo, a respaldar a gran labor da comunidade científica que segue a traballar na busca dunha cura para o que é o considerado o maior problema sociosanitario do mundo. Imos agora ata a Casa do Peso porque ali regresaba onte o programa Xoves na Biblia. Nesta ocasión tocaba desfrutar dos contos e da música da man de O Carballiño. Os Xoves na Biblia regresaron onte ao seu escenario habitual e da man da compañía O Carballiño e o seu Libro Aberto, un espectáculo dedicado a crianzas de todas as idades e ás súas familias, co obxectivo de fomentar a paixón polo mundo máxico dos contos. E que da man de varios monicreques e personaxes incribles, xunto con música en directo e diferentes fábulas, o público que se deu cita na Casa do Peso desfrutou dunha xornada dedicada ás historias máxicas. Así que Vanessa iba a ir disfrazada de... Vanessa iba a ir disfrazada de princesa e tiña que topar a alguén que fose con ela de príncipe ou de princesa. Así que estaba preocupada porque ninguén tiña un disfraz de príncipe e de princesa. ¡Guau! ¡Con sacotos! ¡Guau! ¡Que non topo para ella! ¡Es unha peluquería con sacotos! ¡Que teño para ella! ¡Guau! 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 Así que iba moi preocupada e estuvo paseando diante do seu xardín pensando como podía facer para ter un príncipe ou princesa para ir ao baile e poder bailar. Iba paseando e chegou justamente ao borde do seu xardín onde había unha pedra que separaba o xardín do bosque. E menos mal, sabedes vos quen estaba ali sentado? Unha rá que facía... Xa para a vindeira semana, dende a Biblioteca Municipal renderán homenaxe ao 188 aniversario do nacemento de Rosalía de Castro. Será na Casa do Peso, coa actividade Buscando a Rosalía, e que vai dirixida a nenos e nenas de 3 anos en diante. Como é habitual, a entrada será totalmente libre ata completar aforo. Música na Casa do Peso, música tamén no Auditorio Municipal A Lobi, onde o pasado venres tivemos o prazer de recibir a cantante portuguesa Lina. Presentaba aquí nas Pontes o seu último traballo discográfico, Fado Camões. As Pontes deixouse levar o pasado venres pola tradición portuguesa, pola poesía feita música e pola voz dunha desas intérpretes máxicas do xénero lírico luso por excelencia, o fado. E que sobre as táboas do Auditorio Municipal A Lobi puidemos ter a gran fortuna de desfrutar de Lina, unha das voces máxicas e máis representativas deste xénero que trouxo ata as Pontes Fado Camões, o seu último disco.
Máis dun cento de veciños e veciñas se pasaron polo Auditorio Pontés para desfrutar da última produción de estudo da artista portuguesa, en a que rendeu homenaxe ao máis grande poeta do país veciño, Luís de Camões. Temas cos seus versos como protagonistas, aderezados con sons africanos e orientais e ata composicións propias, integraron un repertorio que deixou coa boca aberta máis dun e dunha espectadora. O aloumiño da súa voz enfeitizou a un alobi entregado en cada verso e que rompían aplausos con cada interpretación. E que a chegada desta artista a terras pontesas foi todo un acerto non só polo seu carisma e bofacer, senón tamén pola súa calidade vogal, que foi quen atrapar a público de todas as idades nun concerto que tan só se pode resumir nunha verba: único. E máis música neste caso, toca deixar un lado o fado, pero para falar de música clásica, porque tivemos un interesante concerto de violín na xornada do mércores na Casa do Peso. Os organizadores, o Conservatorio de Música das Pontes. A sección de violín do Conservatorio de Música das Pontes aproveitou o pasado mércores para achegar o talento e bofacer dos seus alumnos e alumnas ao público pontés. Foi demanda un concerto onde varios dos estudantes que dirixe Lilia Chirilov interpretaron algúns dos temas máis relevantes da historia da música clásica internacional, neste caso coa compañía tamén de virtuosos do piano como Borja Iturbe e Adrián Herráñez, e incluso de Lilia Chirilov. A semana tamén pasaron polo escenario da Casa do Peso a artistas recoñecidos desta modalidade como Jaime Rodríguez, Martías Ferreira e Javier Iturbe, que deixaron tamén coa boca aberta a todos os que se animaron a pasar a tarde do mércores baixo o meigallo da música de violín.
E, por suposto, como a cada venres, non podía faltar o repaso a carteleira de cine da fin de semana. Regresa Mufasa, neste caso cunha sesión neurodiversa para mañá sábado, e despois unha sesión tradicional na xornada do domingo, e para o público adulto, Hereje. A Concellería de Cultura volverá a apostar a vindeira fin de semana por unha das opcións máis populares entre o público máis novo, porque mañá teremos nova sesión de cine neurodiverso. Será dende as 5 da tarde da man do filme Mufasa el Rei León, unha historia que xa foi protagonista da sesión infantil de hai uns días, pero que mañá tamén podrán desfrutar os nenos e nenas das Pontes con trastorno de espectro autista e as súas familias. E que na Concellería de Cultura apostaban por este tipo de proxeccións xa hai un ano, unha iniciativa que está a ser todo un éxito de público entre as familias pontesas con máis de 300 persoas desfrutando dun cine máis amable e cómodo a nivel sensorial. E que a historia de Mufasa poderase coñecer nun ambiente cunha luz tenue, con volume máis baixo, sen trailers e anuncios, en un ambiente no que está permitido erguerse da butaca ou incluso falar. Por supuesto que tiene a alguien. Él está mi explorador, no os lo comáis. Ya lo habéis oído, nada de comerme. Hay sitios a los que ir y reinos que ver. ¡Por fin comida! Si decidís matarme, nunca encontraréis el sitio al que vais. ¡Taca! No te lo comas. Genial. Otro que no podemos comernos. ¿Esperas que sigamos a este babuino que delira? Sin ofender. ¡Vayamos juntos! ¡Forasteros! ¡Esto no es un simulacro! Solo habrá un rey león. Debemos seguir. Nos lo debemos. ¡Se acercan! ¿Qué hacemos? ¡Preparaos para correr! ¡Yo jamás me apunté a esto! Reinaré sin ninguna compasión. ¡Puede que no haya sido buena idea! No me doblegaré ante el mal. Debemos luchar juntos. Nos acercamos al destino, Mufasa. Así que la tierra debe temblar. ¡Quietecitas! Sé lo que hacer y a veces me sale... ¡Vayamos juntos! Esta será a proposta para mañá ás 5 da tarde, unha produción que regresa tamén o domingo ao mesmo horario, pero xa nas condicións habituais. E do público infantil a proposta para os máis maiores da man de Hereje, un thriller psicolóxico con Hugh Grant, Sophie Thatcher e Chloe East nos papéis principais, e onde nunha noite de treboada, dúas misioneiras piden refuxio na casa dun fanático relixioso interpretado por Grant e do que deberán fuxir as dúas protagonistas. La hora de la iluminación. Oh. Señor Reed. Bienvenida. Tenemos que volver a la iglesia. Si queréis iros, tendréis que salir por detrás de la casa. ¿Por qué puerta? Es una elección fácil, pero nunca debería tomarse a la ligera. ¿Creer o dudar? ¿Qué pasará si escogemos la puerta equivocada? No se abre. ¿Qué crees que quiere? Creo que nos está estudiando. Le pedimos ayuda. No importa lo que le digamos. Tendréis que ir hacia abajo para salir. Disculpe. La única forma de salir es atravesarlo. ¿Este es el juego? Chocad esos 5. No. A partir de ahora le desafiamos. Durante el resto de vuestras vidas, habrá un antes de elegir y habrá un después. Chicas, decid algo, por favor. ¿Qué ha estado buscando? ¿Qué ha encontrado? Da miedo. Hereje proxetarase mañá ás 7:30 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. Como sempre, as localidades xa están á venda na web www.aspontes.sacatoentrada.es e na billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada unha das proxeccións da fin de semana.
Dentro do Taller de Artes Comeluz tamén nos propoñen non só para esta fin de semana, senón tamén para todo o mes de febreiro unha interesante iniciativa, a visita á súa última exposición da man do seu programa 12 meses, 12 artistas. De feito, nestes días podemos desfrutar das obras de Sol Bianco que levan por título Seres. O Taller de Artes Comeluz conta xa cunha nova mostra expositiva da man do seu 12 meses, 12 artistas. Así, no pasado sábado, esta sala alberga medio centro de traballos da artista argentina Sol Bianco, que baixo o título de Seres recolle unha colección de cadros en diferentes formatos, pero que se caracterizan por un estilo cubista, ategado de cor e onde podemos descubrir dende animais a persoas, momentos do día e incluso homenaxes aos elementos da natureza como o sol ou o vento. Unha oportunidade de deixarse levar ao mundo máxico do máis picasiano, onde cada cadro xera unha emoción e un sentir totalmente diferente. Too soon.
Seres pódese visitar gratuitamente durante todo este mes de febreiro no taller de artes Comeluz na Avenida da Habana entre as 4 e as 6 da tarde. E hoxe si, temos que falar de San Vicente de Pontoibo da súa tradicional poxa. Despois de que Herminia augase a festa, hai uns días, sí que o pasado domingo podemos desfrutar desta tradición do mes de xaneiro. Esa poxa de produtos agrícolas, deste caso de inverno, en a que tomaron parte moitos veciños e veciñas, e, por suposto, dunha longa sesión verno. Desta vez sí, Pontoibo volvía a ser o epicentro da festa no Concello das Pontes, porque despois de que Herminia augase a festa hai 15 días, o domingo podíamos volver a escoitar eses 5 euros a unha, ás dúas e vendido por 5 euros. E que regresaba a tradicional poxa do San Vicente e coa que a Comisión de Festas axuda a sufragar os gastos desta celebración. Mel, chourizos, ovos, doces do máis variado, cacholas de porco e ata novidades literarias foron algúns dos produtos subastados o pasado domingo nunha poxa que neste 2025 volvía a dirixir José Vázquez Camposa, que celebra así xa 11 anos encabezando esta mítica cita no barrio de Pontoibo. A xornada permitiu a visitantes e residentes facerse con multitude de produtos que ían dende galiñas ata alimentos do campo e incluso algún que outro biscoito co que poñer o toque do cestes festexos, unha convocatoria que se completou cunha intensa sesión vermú a cargo do Grupo Fuego. Xa entre baile e baile, os presentes tamén tiveron tempo de recuperar folgos e forzas, e nada mellor que cunha saborosa paella que degustaron todos os presentes. É que San Vicente a unha tradición, modernidade, festa e diversión a partes iguais. É todo un reclamo para veciños e visitantes que seguirá a sumar anos no mellor estado de forma posible. E dende aquí tamén nos sumamos neste caso aos parabéns para un deportista local porque o piloto Antonio Otero ven de lograr o trofeo Clio Ice Trophy. O piloto pontés Antonio Otero proclamouse a pasada fin de semana campeón do Trofeo Internacional Clio Ice Trophy na categoría G3 e que se disputou no circuito de Xeo Pas de la Casa de Andorra, onde se realizaron dende decembro as 4 carreiras puntuables para este campeonato. O xefe do equipo de Puzlemotor tivo que competir neste caso con case medio cento de pilotos, non só de todo o país, senón tamén de Andorra, Francia, a Argentina, Portugal e Turquía, por revalidar o título que xa foi quen de lograr o pasado ano.
O piloto pontés, fillo de todo un referente do automobilismo local como Evangelino Otero, revalidaba a primeira posición con 6 puntos de diferenza sobre o segundo clasificado, o galo Baptiste Panissier. En declaracións aos medios, Antonio Otero deu conta da súa satisfacción por volver a revalidar este título a bordo do seu Clio e anunciaba a súa intención de tomar parte a vindeira tempada nesta proba para tratar tamén de lograr novamente por terceiro ano consecutivo este galardón. Pois tempo xa para marchar, isto quedaba de si esta semana. Nos, como sempre, emplazámolos a unha nova cita o vindeiro venres, dende as 9:30, aquí na televisión local das Pontes. Na mentras, a actualidade continúa en Radio Oume, de luns a venres a 1:30 da tarde, na web www.aspontes.org e nas redes sociais do Concello das Pontes. Teñan moi boa semana.